gustaríame agradecer a organización, a dirección e demais de Redondela en Curto, darlle os parabéns por este festival que xa vai tendo un renombre a nivel nacional e sobre todo tamén darlle as gracias á Asociación Andaina Redondela por esta sección andaina que o que fai é aportar un pedazo grande de arena a que se trate a discapacidade con normalidade e sobre todo para darlle visibilidade ás diferentes capacidades que temos as persoas.